Pasa la moción. Tenga palabra el señor Sánchez. Voy a tratar de no tener una intervención en plan matón. Ben, falaba de solidez y rigor o señor Trenor y falou de que dentro 2009 se investiron 1.000 millóns de euros nas rías galegas. Este goberno, no, para solidez hai que decir as cousas con rigor. Este goberno non gastou 1.000 millóns de euros en sanear as rías. En tal caso, será o que estaba orzamentado por parte de todas as administracións públicas. Orzamentado. E depois tamén diría, se os señores do Partido Popular lle sona algo a Operación Frontino, había dúas empresas públicas que se chaman Aquamed e Aquaes e o señor Cañete e altos cargos inflaban as obras e os orzamentos para pagar favores. Non sei se lle sona. Daquela deses 1.000 millóns hai que restarlle algo que quedaron nos petos de alguén, de algunha empresa. E a partir de aí nos empezaremos a entender por que despois de tantos anos de goberno do Partido Popular as rías galegas están como están e siguen sin cumplir os parámetros exixidos e xa pasaron varios prazos límite. Tamén ten que ver, evidentemente, unha vez máis, coa corrupción. Operación Frontino, lembren, Aquamed, lembren, e hai outra empresa para o noroeste que se chama Aquaes, que casualmente foi a que fixo a estación depuradora de Cabo Prioriño en Ferrol. Acórdanse, aquella que botaba a merda directamente a ría, a pesar de eso, o Partido Popular cobraba ya tasa aos veciños e veciñas de Ferrol. Esa era a empresa. Cobrar unha tasa por non dar o servicio. E o señor Florentino Pérez, frotándose as más e forrándose con un guardia de seguridade, das 6 das 24 horas ao día, como único personal desa depuradora. Manda truco que nos veñan vostedes a falar de solidez e de rigor. E, bueno, isto que pasou co sanamento das rías en 30 anos tamén pasou co sector rural de Galicia. Tamén co noso agro, co nosos sectores primarios e co noso rural. Un goberno do Partido Popular que o fixo durante 30, 28 anos, dos 30 e poucos que temos en democracia, e que non foi capaz de darlle un futuro para o rural deste país. Os datos non minten. Os datos o que din é que temos hoxe en día unha evolución perigosísima do noso rural. Señor presidente, estaba vostede... Estou atento. Sí. E entón non escoita, só escoita do oído esquerdo. Xa. Me parece que aquí hai audición, home, só faltaría, audición selectiva. Pois digo, polo menos que si queren falar que saian. A evolución do rural en Galicia, que non é allea ás políticas do Partido Popular, nos leva aos datos actuais. E non lo digo eu, antes de que me tilden de catastrofista. Léanse o estudio previo ao Programa de Desenvolvemento Rural 2014-2020 e verán os datos de envellecemento e de abandono do rural. Datos dramáticos, estamos chegando a un punto casi de non retorno en datos demográficos e en datos de abandono e envellecemento. E o Partido Popular que fai nese PDR? Claro, como estamos perdendo poboación, hai un envellecemento gravísimo, dos máis graves de toda a Europa. Hai abandono, destruíse explotacións, pérdese un de cada tres empregos dos sectores primarios, dende que goberna o señor Feijóo, en 7 anos destruiu 25.000 empregos, di o Instituto Galego de Estadística, un de cada tres empregos, 25.000 empregos do sector primario, e entón hai que apostar por políticas continuistas. É certo, entón temos que concluir que a vontade do Partido Popular é esa. E nos creemos que hai posibilidades para darlle futuro ao rural. Hai posibilidades, pero primeiro hai que ter vontade de darlle futuro ao rural. O rural non é só o agro, o rural non é só a actividade forestal, non é só os sectores primarios, pero non vai haber futuro no rural galego e ningún rural se eses sectores non son viables e a xente non pode vivir dignamente do seu traballo.
Non hai futuro nun rural donde os sectores primarios estén empobrecidos, donde os productores de madeira, de leite e de alimentos non cobren un precio digno para poder vivir do seu traballo. Non o vai haber. E entón, un goberno que quere futuro para ese rural ten que facer políticas públicas que garantan que a xente que faga ben o seu traballo, que traballe, que produza alimentos para a sociedade, cobre precios dignos para eses alimentos. E se ese goberno durante tantos anos non é capaz ou non ten vontade de establecer un marco donde os gandeiros, os agricultores, etc., non estén protegidos diante dos abusos das industrias e da distribución para garantirles unha vida digna, ese goberno está negando futuro a este país e ao seu rural. E está traicionando o seu país e o seu rural. Non hai máis. Se hai soberanía nas institucións públicas, as políticas son as que determinan ese marco. E ata agora, o marco que hai é un marco de abuso permanente e de discriminación contra os gandeiros, que sí que fixeron os deberes, que sí que fan o seu traballo, ainda encima adaptándose ao modelo que dixeron vostedes que era o modelo adaptado para este país, investir en cotas para ganar dimensión, investir en tecnoloxía, o que vostedes chaman modernizarse, e en cambio tuveron un goberno que non fai os deberes. Estes mesmos profesionais agricultores, estando en outros países, en outras rexións, non terían por que pechar. Moitos deles pechan pola súa responsabilidade, por non facer os deberes en ordenación do territorio, para que poidan ter base territorial e depender menos dos insumos, dunhos insumos que teñen unha alta volatilidade nos mercados internacionales, non fixeron os deberes tendo unha política industrial seria, seria. Non pedimos máis, non pedimos que estemos de acordo no modelo. Algo serio, señores do Partido Popular, que non sexa alimentos lácteos. Regalarlle 8 millóns de euros de diñeiro público aos amiguetes, que nin siquiera teñen capacidade de xestión. Dous tenientes de alcalde do Partido Popular o que puxeron ao frente do que iba a ser o proxecto estrella industrial da transformación do sector lácteo tan necesario para este país, 8 millóns tirados ao lixo. Débedas cos gandeiros, cooperativas en quebra. Ese foi o resultado do Partido Popular. Non pedimos nin siquiera estar de acordo no modelo. O único que pedimos é un mínimo de seriedade e de honestidade e de honradez. Nada máis que eso. Ben, tampouco fixeron os deberes na industrialización, na transformación do sector lácteo. Tampouco fixeron os deberes no marco normativo. Porque para vostedes está o que en principio é algo abstracto, que é a libertad de mercado. De que libertad de mercado me falan? Que libertad ten un gandeiro galego cando vai a vender o seu leite? Cale a libertad? En que pode escoller un gandeiro? A libertad de mercado é unha liberdade cada vez maior das distribuidoras e da industria de fixar as súas condicións, de impoñer as súas condicións pola forza. Eso que conseguiron as súas políticas. Non aprobaron ninguna normativa que conseguise equilibrar esta situación. Non contribuíron a artellar o sector para equilibrar esta situación como si se fixo noutros países. Poñamos, por exemplo, Francia. Pero a diferencia entre Francia e este país é que teñen gobernos, sexan de dereitas ou de esquerdas, que manteñen as políticas máis alá de 4 anos. E este goberno, ademais de non ter vontade, dá bandazos. Xa levamos 2 acordos históricos, anunciados polo señor Feijó e avalados pola palabra do señor Feijó. 2 acordos históricos, un no 2013, aprobado unánimemente, co voto a favor de todos os grupos, para que digan despois que temos unha actitude destructiva. Era aquel que decía que o señor Feijó se comprometía a liderar a redacción da lei da calidade alimentaria, introducindo o concepto de precio de referencia para evitar que se venda por debaixo dos custos de producción. Lembrase daquero? O señor Feijó xa non se lembra, xa non volveu a aparecer. Donde está ese precio de referencia? Donde está esa normativa que garanta que non se venda por debaixo dos precios? Pois levan 2 anos e medio os gandeiros galegos vendendo por debaixo dos precios de custe. 2 anos perdendo cartos cada vez que vendían leite. E levamos pechado o 70% das explotacións do sector lácteo do Estado español. No último ano, ata marzo de 2016, dende marzo de 2015, pecharon 534 explotacións galegas. 534, 10 por semana, máis de 10 por semana. Ese é o seu balance. Por lo tanto, non fixeron os seus deberes. Nin na ordenación do territorio, nin na industrialización, nin no marco normativo. Que? Por que? Falta de vontade. Eu creo que sí. Vostedes apostan polo exterminio, non apostan por un país
equilibrado, non apostan por tomar as medidas políticas que garantan un país equilibrado, tampouco fixeron os deberes en dotar o rural dunha organización administrativa para facer políticas económicas endóxenas. Vostedes fanlle incluso de parapeto ás industrias e á distribución cando hai manifestacións dos gandeiros criminalizando a protesta e aínda por riba salen vostedes a defender a industria e a distribución cando son coñecedores vostedes de que están cometendo abusos, de que se está facendo venta a perdas, de que se está utilizando o leite como produto de reclamo, e díganme vostedes, que nunca saen aquí a decirme, cantas sancións puxo o Partido Popular a industria láctea por vender o precio por a perdas ou a distribución por utilizar o leite como produto de reclamo. Xa lle digo, o ano pasado en Portugal 2,5 millóns de euros. Supoño que o funcionamento de Carrefour en Portugal é similar ao que fai aquí en Galicia. En cambio, en Galicia non coñecemos ningunha sanción. A ver si por unha vez veñen aquí e contesten e dicen, sí, temos estas sancións impostas á distribución. Y entón ganarán algo de credibilidad. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.